Lanzo un misil en forma de poema, agardando que a viaxe sexa un retroceso cronolóxico. Sigilosamente deixareite entrar no meu escritorio. Cando se apague o crepúsculo e a tinta bañe con absoluta discreción o verdadeiro íntimo, non me fales. Contareiche segredos. A miña alma espida tremará nas túas mans. As ansias serán compartidas. Senterás a vertixe do abismo no teu peito. Veremos o papo rubio. Escoiterás abrir os poros no coito e o eco percutirá en ti. Nós, sen identidades definidas nin fronteiras epidérmicas, escribiremos a última liña e esquecerás esta cacofonía. Oh, oh.